Señoras, señores, que tal, como estades? Benvidos ao Voltas co Prato, son as 7:10 da tarde. Aquí estamos, como sempre, cociñando os do Voltas co Prato en rigoroso directo na televisión de Galicia. Sí, xa sei que tedes que seguirnos nas redes sociais, exactamente, sí, porque sabedes que aí temos penduradas case todas as receitas. Por certo, hoxe temos unha cousa moi importante. Por qué? Porque en @Voltas co Prato tivemos unha cousa chulísima. Un sorteo, unha adivinanza, e houve moita xente que acertou. Toda a xente que acertou está aquí, toda. Podemos poñer o A. Toda a xente que acertou está aquí, na peceira do programa. Entón, vamos ver quen é o gañador ou gañadora, vale? Durante o programa sacarei un papeliño a ver quen é o gañador ou gañadora. Pero agora queremos cociñar, así que imos chamar aos cociñeiros que pasen, por favor. Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para eles. A peceira, vamos a poñer por aquí de momento. Xulio Mato, que tal, como estás? Que xente adiviñou, É verdad, moitísima xente. Moito, pero isto é moita xente. Non ni idea. Ti nin idea, non? No, a ti tampouco. Non, a min tu vanme que chivar. E a mí tamén. Vale, Todo ben? Todo ben. Sí? Sí. Tranquilo? Moi tranquilo. Contento? Moi contento. Sí? A golpe de venres? A golpe de verres. Moito máis contento. Moito máis contento. Perfecto, alegro moitísimo. E, por suposto, temos connosco a Merchi Rodal que anda buscando. Si, anda buscando a ver se está o seu nome. Oye, A ver. imaginaste. Pero que faço? Mira para yo. Onde estás mirando? Para... vigilando. Vamos a presentar como quere. Hoxe está connosco a deusa das tortas, Mira que veña. algo se movía. Ela o que quería que lle fixéramos Xa, isto. ahora mira para baixo, non? Ahora mira para baixo, sí. Está nos liando, non? Queredes cociñar? Sí. Apetecemos cociñar? Sí. Pois, a ver que nos trae Fernanda, atención, do Brasil. Yo soy Fernanda de Brasil y a mí me encanta la gastronomía gallega, pero quiero poner a la prueba los cocineros de hoy, que preparen un postre brasileño. Me encantan las frutas tropicales, el coco y lo muy dulce. ¿Os atrevéis? Reto lanzado. Un saludo a toda la gente de Florianópolis, Santa Catarina y Brasil. Besos. ¡Ay, do Brasil! Voy. Ya. Fernando do Brasil que nos trae receitas, pide receitas. Bueno, en realidad dixo que lle gustaba moito a gastronomía galega, pero que... Sí, pero que fagamos unha Pero que lle sobremesa fagamos algo do Brasil. Entón, é un reto. Julio Mato. Que vas Bolo facer? da moza. Bolo da Bolo da moza. Que é iso? Pois é unha torta, unha especie de torta. Como te explico? Se non A ver. tes ni idea do que é. No, porque, a ver, é algo que nunca fixera hasta onte. Claro. Ten a textura final é como unha especie de torta de queixo, pero sin queixo. O sea, é a súa textura. Vale? Pero de onde é? Fais ao forno. Sabes da zona? É do noreste de Brasil. De Pernambuco. De Pernambuco és ti. Por aí. Non sei. De Díxeme. Pernambuco tienes que ser ti. Díxeme. Pernambuco é o sitio meu favorito de Brasil. Brasil? Sí, porque é onde iba sempre Mortadelo e Filemón. Vale. De ali é Juninho Pernambucano, un dos Pois, home, claro. mellores xogadores De aí ven o Brasil, nome, Exactamente. Pernambucano. Xulio Mato vai facer iso, Merchi Rodal. Eu vou facer torta de abacaxi. Eso é piña, non? Ananás. Ananás. Vai facer torta de abacaxi. Como se fai iso? Usamos unha piña. Ajá. Ai, non esta. Vale, Merchi. O chiste de Merchi Rodal. A piña do pinar. A que se lía, A que se lía, exactamente. sin charraviña. Vale, pois nada, vamos cociñar que non temos moito tempo e hai moito que facer, señores, cociñamos sobremesas do Brasil, marchou, así que imos con Merchi Rodal. Mira. Ves mirar. Vou ver a ver se lía que piña. Buah. Sabes que eu cantei cun trío cubano esta en Zaragoza? Nunha festa nun hotel. Cantei esta canción. E non sería a única. Xulio está dicindo que cantou unha canción A garota de Ipanema. Sí, sí. brasileira cun trío cubano en Zaragoza. Parecía a ONU aquelo. No, sí, non os premios de gastronomía. En serio? Sí, sí. Le bacha o Pois sí, levei que despois fixenlle gracia a jefaza de NH, levoume de marcha toda a noite. Moi ben, A mí e o meu compañeiro. Seixe ben. No, moi ben, moi ben. Merchi, como vai o do abacaxi? Vou facer primeiro, vou poñer a caramelar un pouquiño de piña natural, como esta, con unha cunca de azucre. Unha cuncaza. Non é unha cuncaza, é unha cunca. Unha cuncaza sería máis grande. Vale. Esta é unha cunca. Vale. Unha cunquiña. Unha cunca de
abacaxi con azúcar. Pero abacaxi é como se chama a piñala. Sí, en Brasil chamase abacaxi. De feito, En abacaxi, que Portugal, bonito. De feito, preguntei antes a Fernanda, antes de entrar, e dice prácticamente en todo o Brasil así, Abacaxi. Dice que había algunha zona na que sí que se dicía piña, pero que en xeral a xente di abacaxi. Abacaxi, que bonito. Sí, é así. Pero a seca sí que é piña, Quer dicir, a de prender o lume, Esa. a que Esta utilizas para outra, prender a cociña de esta sí que é unha piña. Esa é piña. Esa dá igual. No Brasil é aquí. É aquí, en Galicia tamén, o sea, dá igual. Entón, despois de poñer isto aquí, cal é o seguinte paso? Que máis vas Vou facer? facer a base que vai a ser de galleta con manteiga. Vale. Poñemos a derreter a manteiga. Leva manteiga como che gusta a ti, Xio. Sustancia. Parece máis que brasileña, parece miña. Sí, sí. A receita. Sí, sí. Vou triturar as galletas. Vou facer unha base así bastante potente. Home, xa. Xa nos damos conta, sí. E vou rechear despois con esa piña caramelada, con leite condensado, leite normal, nata, ovos e un poquinho de fariña. Que gran idea o leite condensado. Por eso se dicía, sí, vas a usar tamén ti leite condensado, non? Así. E a miña tamén queda como a textura de torta de queixo, pero sin queixo. Buah, que magia. Por eso, cando dixeche, A máxia do Brasil. as dúas receitas do Brasil teñen ese. A xente da casa que nos chame ao 664-4834-9, teléfono da Voltas co Prato, xa sabedes que... A vez, os dous, Buah, Xa sabedes Podemos que aí cociñar un día podedes así. falar con nós, además repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato da Televisión do Brasil. Oxe, veña, imos con Xulio. Vamos ao meu, sí. Veña, vamos. É que eu fui un país... Buah. Eu porque... Eu quero ir ao Sambódromo. Sí. Así, imagina eu no Sambódromo. Eu quero que vayas. Eu quero que vayas. Sería espectacular, Buah, encantaría. sería. Eu iría solo por verte. Ali... Bueno, O Sambódromo. vamos a facer a base. Vale. Pero se vas, quedas ali, eh? No, vou Sí. pa que me dixeste. Bueno, mira. Veña, como é a base da Mira, tua... medio litro de leite. Porque é unha... Como unha torta de É queixo, unha torta, vai ir ao forno, Vale. ao mesmo tempo, o sea, queixo non leva, é como unha torta de queixo, pero sin queixo. É que é unha fantasía. Pero vai saber así un pouco que... No, home, como vais a ver a queixo se non ten queixo? Eu dixenche que a textura, Vale. que para que te fagas Pa unha que idea imagine. mental, eso. Ajá, vale. Mira, 3 ovos, uno, A ver se te vamos a manchar o xeote con aceite, o Bueno, con sabes leite. que está... No, non é broma que... hai xente enfadada comigo polo que pasou onte. Bueno, pues mira, voy a dar un truco a esa xente que se enfadou contigo. Fairi. Está, non pasa nada. Mira, media cunca de azucre e ti dirás, que pouco, 12, porque vai levar todo ese Todo eso de leite condensado. Entón metémoslle. Estos son 370 gramos de leite condensado, vale? Así xa temos o dulzor. Mira, ahora vai levar. Era media cunca de azucre e unha cunca de fariña, vale? Fariña de trigo normal. Estades vendo aí as cantidades de todo o que necesitades para meter no vaso batedor Eso que agora Xulio Mato vai utilizar. 2 culleres de manteiga Ni má, chaval. e 200 gramos de leite de coco. Claro, Fernanda quería tropical, pues vamos a dar tropical. Sí, fruta vamos, tropical. a leite condensada é o máis tropical do mundo. Bueno, igual é leite condensada de coco, Exactamente, pero non é, exactamente. no, leite de coco. Bueno, Entón, ahora, isto todo triturar. tentino con iso. Vamos a esperar, me Vamos a esperar. dixeron, vamos a esperar. Vamos porque chamar igual a tes que convidada. chamar Vamos chamar a convidada. Por favor, chamamos que pase a convidada internacional do día de hoxe no Voltas co Prato, Fernanda de Florianópolis, no Brasil. Un aplauso para ela. Hola, Fernanda, que tal? Como estás? Muy bien. Moi ben. Ai, que ben, Temos xente do Brasil. Vale, vou che pedir que fales en brasileiro. Vale, porque sei que sabes falar castelán. Entón, vou intentar comprender ben o brasileiro, vale? Porque quero que o comprenda mellor que o portugués, incluso. Así que, Xulio Mato, contalle a Fernanda que é o que vas facer. Arrímate. Fernanda, primeiro, disculpas porque vas a sair daqui. Vale. Primeiro, Vou perdón. intentar facer un bolo da mosa. Vale? Entón, teño aquí xa toda a pastramada que necesitamos. Teño leite condensado, teño leite de coco, leite de vaca, fariña, azucre... Que me queda? Gustoume que dixo leite de coco e leite de vaca. Leite de coco, claro, para diferencialas. Sí, sí. Pero Leite ti de coco, sabes- leite de vaca e un poquinho de azucre. Ti e preguntaxe fariña. a Fernanda se ela sabe o que vas facer. Sí que sabe. E gostas del ou non? Sí. Sí. Vale. Bueno, a ver, gostas do bolo da mosa, a ver se gostas deste. Sí, claro. Vale. Entón, expliquei a él que ten que ter a textura como unha torta de queixo, non? Ao final. Sí. Non? Que queda así como... Bueno, pues está todo aquí triturado, vamos a intentar que salga ben. E por que non tes a tapa? Porque se perdeu, sempre se perde, isto sempre se perde. Xa. Casi está. Entón,
Despois disto, o que tens que facer é metelo no forno. Metelo no forno. Vale. Despois vamos a facer unha cobertura con máis leite condensado e con coco relado. Vale. Fernanda, que é na tua zona ti vives nunha illa, non? Sí. É unha illa. Na tua zona cal é a sobremesa típica, por excelencia, a sobremesa que comedes ali? No Brasil, a gente mescla tudo, né? Porque a gente usa os doces característicos de várias regiões, mas é sempre na base de leite condensado, de Sim. modo geral. O mais típico é sempre usando a base de leite Pero é condensado. que utilizais muitísimo leite condensado. Muito, muito. Eso é Basicamente, todas as receitas no Brasil incluem o leite condensado. Iso é moi rico. A ver, está moi rico, pero é moi doce, eh? Sim. Leva moito azúcar, Sim. Vale. E manteñen a figura no Brasil, Están estilizados, Porque baila moita samba tamén. Baila moitas aves. Vamos con un Merche Rodal. Espero por ti para metelo no forno. Espero por vos, se queredes. Queres metelo agora? Como que irades, espero. Vale, se pues non, veña, metémolo no forno. Veña, va. Vámonos meter no forno. Veña, pois isto. Entón, isto simplemente o mesturaches Si, isto, o forno precalentado a 180 graus e vámoslo deixar 45 minutos. no forno 180 graus, 45 minutos. Fernanda, vouche pedir que lle abras o forno a Xulio, se podes. A ver se Xulio... Bueno, e a ver o que sae daqui. A ver o que sai de aí. Eu estou negro, Fernanda, porque non salga, Aí está. Isto, sabes Ala. que Xulio, normalmente o que fai Xulio é fai as receitas por primeira vez na súa vida no programa. Ah, sim? É a primeira vez que Isto, fai. neste caso, como ten que estar de un día para outro, non todas, Bueno, casi todas. Non todas. O polo Entón, asado fixeche- non, o guiso de orella de onte tampouco. Pero O fixéchelo... sándwich. Isto fixéchelo onte. Isto fixeno onte, nunca, non sabía nin o que tiña que sair de aí. Veremos que é o que Estou pasa. bastante contento. A ver se que estás sale, a ver contenta que ti. sale. A ver que sai, veña. Imos ver a Merche Rodal, por favor, Fernanda. Hola, Fernanda. Oi, tudo bem? Tudo ben. O que está saindo aqui? Vamos ver. Estou acaramelando, poñendo a piña, poñendo o abacaxi cun pouquiño de azúcar. E estou deixando que se faga, que colla un pouquiño de core, que perda líquido. Sim, a mim me encanta. Como Home. dixeche que te gustaba Abacaxi, moita froita. ananás. Abacaxi, ananás, piña. Temos nomes... Mas coco também. Sí, Coco também. coco tamén. Vale, Pois vale. estou acaramelando por un lado a piña e por outro lado fixen unha base de galleta. Que mirei que na receita non estaba perdísimo, non pode quedar mal. Unha tortiña, unha base de galleta, sí, vamos a ver como queda. É dicir, que ti estás facendo a receita que che dá a gana a ti. Non te, Pero non te estás no. guiando polo libro. É das afueras, ese das afueras. Ti, xa. ti estás facendo... Guieime, a ver, busquei tortas tradicionais do Brasil. Saliu Mas a no torta Brasil do a gente abacaxi. usa bastante essa base também. Sim, mira, pra Sí, vale. mesturada con manteiga tamén. Também. Dicides galleta ou bolacha? É bolacha. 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 Pois esa mistura de bolacha máis manteiga, Sim, non? sim, exatamente. E no amoado vou bater estes 3 ovos e vou a engadir a nata, o leite condensado e un poquinho de fariña para que calle. Perfecto. Fernanda, neste momento tencho que preguntar cal das dúas receitas levarías ti para o Brasil? Si é moi aventurado, xa sei, pero se estiveres que meter no avión e marchar para lá, cal das dúas levarías? Se tens que escoller unha. Mas não pode ser depois, no final? No, a ver, sí, ao final vas ter que escoller, pero agora se hai algunha que digas ti, ai, esta é un pouco mellor que a outra. Eu misturaria as duas, porque eu adoro a combinação do abacaxi com o coco. Ah, vale, entonces esa non a temos hoxe. Esa non a gastamos, non Bueno, temos se hoxe. non gastas todo... É verdade, podemos misturar. Vouche pedir que te sentes ali na zona de sufridores e despois chamamos, vale? Un aplauso para Fernanda que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Ben do Brasil de Florianópolis. Bueno, hoxe viaxamos ata o Brasil sorprendidos. A verdade é que pouco se coñece da súa gastronomía no noso país, así que queremos poñerlle remedio a isto. Porque a cociña brasileira é un auténtico festival entre feijoadas, moquecas e churrascos. É fácil perderse como aquí. Pero se hai algo que os brasileiros non pasan, son as sobremesas. E aí, sí que non hai fallo. 12 é 12. Canto máis, mellor. E todo é resultado de varias influencias. Portugal deixou moito ovo e moito azucre, África trouxo o coco e os povos indígenas propuxeron as froitas tropicais. A icona nacional dos doces é o brigadeiro, que non sei se o dixen ben, que non falta nunha mesa de celebración, pero que non o vexo nestas cociñas hoxe. Ambrosía, canxica, manjar de coco, bolo de rolo, cocada, todo nos serve. Nós queremos aquí todo. Xa vedes que non somos tan diferentes cando sentamos nunha mesa. Probade a facer estas receitas e despois contade como sempre en @avoltascoprato, onde queremos que nos sigades, porque hoxe imos saber quen é o gañador ou gañadora da adivinanza do A Voltas co Prato. Imos con Merche Rodal, veña. Xo!
Merci, mira. O ritmo brasileiro, ves? Samba da Bahía. Moi ben, Merci, con este ritmo de Samba da Bahía. Leite, leite condensado. Leite condensado. Agora nata. Bueno, se botas leite condensado vas ben, non? Pois dixo que lle botamos a todo. Non, mira, pregúntalle a Xulio se lle quedou algo de coco. Xulio, quedouche algo de coco? Sí. ¿Tes algo de piña para mí? Sí, ¿dónde? ¿Canto queres? Non, era broma. Non lle va a Teño gustar. coco, teño. O sea, fixo broma, pero en realidad non quere trastocar a súa receita, non quere No, que va, cambiar. meteu aí a galleta. Non quere. Non quere, Hacemos seguro. interpretación seguro. libre. Vale. Bueno, e agora por último vamos a poñerlle a fariña. Vale. Mira, bota a piña aquí dentro. Está un pouco pejada, Está Vai ter que- caramelada. Sí, vai Mira, ter tes que- unha cullera aí para bueno, iso. no, o coa lingua esa, non? A ver, mimo, como está? Boto co caramelo e todo, Si, non? deixa un pouquiño que despois 2 ou 3 cachiños para despois para adornar. Vale. E por si Julio quere. Julio, ao final queres? Piña? Así ou deixo máis? Deixa así. Así. Más que nada para probar despois, Isto deixámoslo para adornar despois, Bueno, temos xa o recheo da torta. Vai todo aí dentro, Metemos na base e vai ao forno. A piña vai a quedar por baixo, vale? A piña pesa máis. Aí está, Merche, mira. Mira, esta piña toda vai para aí abaixo. E vai a ir 40 minutiños ao forno a 180 grados. 40 minutos ao forno, 180 grados, vou abrir aquí o forno, Merchi. Imos alá. E nada, deixalo, non, nin o controlas nin nada, deixalo aí, non? 40 minutos. minutiños. Perfecto. Moi ben. Vamos. Pois aí queda traballando o forno de Merchi Rodal, a ver como vai don Xulio Mato. Xulio. Bueno, estamos hoxe... Estamos hoxe a tope, estamos, vamos, estamos... A lambada marcou Sí, toda a miña xeración. Sí. Era a túa época. Era mi, sí, cando eu era adolescente apareceu a lambada e quedamos todos... Como? Ajá. Sí, para nós era... Era espectacular, non? Vamos, ponme Era claro. espectacular. Bueno. Entón, máis leite condensado. Leite, vamos a facer unha cobertura, Por fora. vale? Que hai que traballala en quente ou templado, porque se deixas que enfríe, que é o que fixen eu antes, queda demasiado... demasiado bloque. Que, como diría a directora, te avisé. Eso caen os dentes, con iso, Non che caen, non che caen. Buah. Eso quéntalo un pouco e xotes. Pero así aprendemos a facelo. Mira, Caen os dentes, só. quentamos o leite condensado e botámoslle... Podemos botar ou ben coco relao ou coco fresco Sí. relao. Relao Neste tamén. caso, como non temos coco fresco, botámoslle Coco seco. coco seco. Coco seco. Imos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Se estás no Brasil tamén podes chamar, Se hai alguén que está no Brasil, algún galego destes ou galega emigrados que nos ve moitísimo, se estades no Brasil, Ou incluso xente que non se xa migrado. ou xente que non se xa emigrado que tamén nos ve, que isto tamén Claro. pasa. Chamádenos a Voltas co Prato coa pregunta de concurso. Aí vai, por 50 euros, que podemos mandar en reais ou non? No, en euros. En euros, vale, pois en euros. Como se chama a receita que fai hoxe Xulio Mato? Como se chama? Como se chama? A bolo da moça. No? Bolo da mosa. Sí, porque a bolo igual pensa que... Bolo da Bolo da moça. mosa. Vale, Bolo da mosa. 664-4834-9, chamade ao Voltas co Prato, ese é o teléfono do programa, 50 euriños en xogo, e ademais podedes falar co futuro chef de Copacabana, Xulio Mato. Aí está desde. A cabra brasileira. Estános chamando, Sí, a ovella brasileira agora. Será Estános o teu ou o chamando. meu? Estános Eu chamando. creo que é o de Bueno, Xulia. 45 minutos... Despois. Onte hasta ahora. Claro, onte hasta 45 ahora. minutos é un día de repouso Sí. na nevera, vale? E temos o bolo da mosa, que sí que parece unha torta de Sí queixo, que parece ¿verdad? unha torta de queixo. Aí está. Tens razón. Como ver, Fernanda, algo así? Está ben, sí. Menos mal, por lo menos de aspecto. Esto vamos a pagar xa para que non Mira, se mira como agarre. xa vai solidificando, ves? Sí, espesa. Sí. Entón, agora necesito a túa axuda para sacarlo de aquí. Non me digas iso. Sí. Necesito que agarres por aí, Por donde? por esas dúas esquiniñas. Aí está. Levantamos e tiramos hacia ti, Música de tensión. Ti tira hacia ti, eu hacia mí. Está Lula da Silva mirando para nós. Unha, dúas, Tres. tres, vamos. Non queremos un conflito diplomático. Ahí está. Ole, moi ben. Ahí está. Aí está. E temos a texturiña, ves? Grazas polo aplauso, nada pedido polo noso aplaudidor oficial. Grazas. E agora que facemos é, vamos a botar un pouquiño deste glaseo por riba, que ves que dis, quedouche con grumos.
No. É así. É coco relado. Quen contaba? Quen contaba? E agora, pois, estirámoslo un pouquiño e despois vamos a botar unha boa nevarada. Estános chamando da Laracha. A ver. Rubén, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, moi ben, Fran. A ver, ti que... Bueno, non sei se ti controlas de sobremesas brasileiras. No, eu estou máis especializado nas italianas. Bueno. Pois queda ver, para Pensei que ibas a próxima. dicir as galegas. A un tiramisú tampouco se lle di que non, Non. Eu teño unha tía aí en Italia que os prepara, bueno... Ostras. Tens que vir. Sí, eu creo que tens que vir e No, traer... que veña a persoa que prepara en Italia. Ai, ela ven a gusto, o que pasa que hai que pagarlle o viaxe. Ves. Pois eso Xulio seguro que non o quere pagar. Eso xa... No, aquí o Departamento Económico levo... Sí, claro, sí. Veña, por 50 euriños para mandarlos para a Laracha, dinos como se chama a receita brasileira que fai hoxe Xulio Mato. Bolo da moza. Moi ben, aí está, un aplauso para Rubén da Laracha. Leva os 50 euriños. Rubén, un bico moi grande, xa sabes que cando queiras podes vir, vale? Vale, moitas gracias. Veña, unha aperta, ata loguiño. Ata loguiño, chao. Que maravilla, pois mira, molaba traer tamén, igual que veo ela do Brasil, traer un italiano, unha italiana, a que nos Pero xulgue xa aquí. unha vez que ande por aquí. Unha vez que toque, sí, para non pajarlle, sí, claro. ten razón. Veña. Home. Imos comer rodar porque está o can brasileiro ora chamando, veña, vamos para lá. A ver como está iso. Imos alá. Moi ben. Torta de abacaxi. Ten boa pinta, Sí. Sí. Casi parece un bolo da moza. Ai, cuidado. Que non se che rache, Se puidera elexir, deixaríao tamén na neveira un día. Volve a estar aí Lula da Silva. Lula da Silva mirando a televisión de Galicia. Está collendo un vicio. Collendo un vicio. Xa mirou antes. Atención. Posible conflito diplomático entre Galicia Dalle e ben, o dalle Brasil. ben, Nachi. Canto tempo temos de programa? Pouco. Ese é máis fino. Aí estamos. Merche está nerviosa. Sabedes que Merche cando se pone nerviosa empezan a temblar as maus. Vamos alá. No, todavía no. Todavía no. Xudo, chei. Aí Que está. cañotase como que non o ten. No, é que eu quero que ela se enfronte ao perigo. Cuidado aí, cuidado. Cuidado. Das, non das? Aquí. A ver. Aí está, aquí. Cuidado con ese dedo. Non hai un bisturí por aí. Aí. Dime que Aí. se ha acamado, pero se non dou tirado. Aí está. Aí está, moi ben. Lula, ponte tranquilo. Lula, non te fiabas de nós. Mira, Bueno, estás ben? Sí. un pouco nerviosa todavía, quedoume aí o... Pois está, verdad? Aí o... Bueno, pois vou te deixar descansar e vou Vale. co público da Voltas co Prato. Imos con Fernanda. Veña, vamos para lá. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem. Bueno, é un que momento de passa. verdade, Agora, é un momento de verdade, porque vouche pedir un favor. Tá. Temos que dar a solución, bueno, quen é o gañador ou gañadora dun sorteo que fixemos durante esta semana. Había unha adivinanza e había unha resposta correcta. Entón, a adivinanza era, señora directora, podesme recordar porque nunca me acordo. Que cousa Que pola que pola súa... Eso, que cousa que pola súa risada perdeu a súa anada. Que cousa que pola súa risada perdeu a súa anada. Vale, e a resposta correcta ti non sabes, verdad? Non sabes a resposta. A resposta correcta era ourizo da castaña. Ourizo da castaña, porque pola súa risada perde a súa castaña. Era aí. Entón, aquí está toda a xente que acertou polo noso Instagram. Quero que saques un papel para eu dicir quen é o gañador ou gañadora. Dalle volta, sei. Mau inocente do Brasil, Ja! Quen contaba? Imos alá. Este é o nome da persoa gañadora que é en Instagram, @Estrella da Fonte. Aí está. Un aplauso para Estrella da Fonte. Estrella, acabas de gañar un libro da Voltas co Prato, mandaremoscho, poñeremosnos en contacto contigo a través do Instagram, así que parabéns, Estrella da Fonte, polo libro do Voltas co Prato, asinado por todos os cociñeiros e cociñeiras, Agora tencho que preguntar a ti, como ves a xente? Bom, eu gosto muito da mistura do doce com a fruta. Sí.
Mas eu também adoro coco, então... Tens como uma dualidade, a tua cabeça, sim, a tua cabeça que non dura, sabe. que dura. Claro, que dura. Que Porque a dura. vida é dura, Sí. como o cañón toda verdura, sí. Veña, vamos con Xulio Mato, veña. Dámoslle un aplauso a Fernanda, veña. Bueno, Fernanda, que sepas que estou nervioso hasta eu, eh? Sí. Está xente Bueno, vouche cortar un moi trociño. nerviosa, Claro, porque é que isto... Eu non teño ninguna referencia na miña Claro. cabeza, non sei como ten que quedar isto. A ver, de imaxe, de aspecto, está parecido. Sim, Sí, de aspecto, Bueno, sim. botei aí un poquinho de cacao porque digo... Bah, Ah, porque sí. claro, xa que ela fai unha base, eu fai unha Sí, porque sí. cobertura. Vale. Non, Vale. é a miña... Bueno, mira, Como ves? É o toque personal, claro. ven? Como ves de textura? Riquísimo. Sí? Sí. Perfecto, por logo... ¡Chachán! Chacha, un aplauso para Xulio Mato, veña, moi ben. Moi ben. Porque ten que quedar así callado ou pode quedar que o do medio se esperrame, sabes, que baixe. Não, assim. Así está ben. Así está ben, vale, por ben. Compacto. Buah. Moi ben, está perfecto, compacto. Mini ponto para Xulio Mato, imos co Merchi Rodal que estaba nerviosa. Ai, Merchi Rodal, Fixe, a Rodal. torta grande é unha pequeniña para Cuidado que che cae, cuidado que che cae. Pof. No, está así. Pof. Ah, Claro. vale, non che entendía. Está quente, claro, esto. Poñemos así para que non se note moito. Sabes, dixe, ese pequeniño e dixo, fíxeno para ver que tal estaba. E que tal estáis? Non sei. Pero essa não tinha la galleta, não? No, Queres probar este? claro, ese non leva a bolaxe, non leva a bolaxe. Pero, pregunta, o mesmo que con Xulio, eso ten o aspecto, a apariencia da sobremesa brasileira ou non? Venga, queres que venguemos? Atención á cara, atención á cara. A ver. Sí. Merci inovou fazendo uma mescla da base da bolacha com a torta de abacaxi. Que ben o Sí. dixeches, para dicir que non se parecía, dixéchelo moi ben, Moi ben, Fernanda, moi ben. A mí me encantan las inovaciones, Sí, ¿eh? sí, está a innovar, pero non lle quedou igual. Estamos innovando. Sí. Perfecto. Queres que cortemos? Temoño Claro. medo porque non está fría da neveira. No, pero hai que cortar, Entón, hai non? que cortar. Sí, hemos Arriscamos. Viñemos a xogar, pero Merchi. non Viñemos pasa a xogar. Poñemos outra vez a música de tensión e chamamos a Lula. Veña, dalle. Aí está. Bueno, vamos a deixar entón. Lula está siguiendo en directo. Lula está ahora mesmo pola canle internacional de Televisión de Galicia. Vamos a chegar, achégate, Vamos por a ver. favor, vamos a chegar a Merchi. Vamos presionar, achégate, vamos Veña, presionar a Merchi. Merchi. Veña, a ver. Merchi. Mira, Ui, esta, vai esta. Ui. vaite contra o borde, vaite contra o borde. Ai. Eso cae. No cortes, Merchi. No, corta máis pequeno. Por que dices Ahora hai que máis? cortalo. Ahora hai que cortalo. Ahora hai que cortar. Ai, como se vai derreter todo iso, Dios. Buah, eso, pero Eso vai ten estar pintaza, buísimo. Ten pintaza. Mira. ¡Guau! Pintón. Un aplauso para Merchi Rodal. Ten pintón, ¡Guau! Eso parece... Eso é instagrameable, Sí, eso é para Instagram, Sí, moi ben. Pois chegou o momento de probar, queres ir probar? Sí. Pois veña, vamos para aí. Seguro que sí. Sí, ti ponte aí á dereita, á tua dereita. Está guai. Bueno, Fernando do Brasil. Mira, temos a bandeira de orden e progreso, é todo. Estamos customizados, a nós gustanos customizarnos para a ocasión. Mentre Fernanda se prepara, mentre os cociñeiros traen, vamos facer a segunda pregunta de concurso, que é a seguinte. De que é a torta que fai Merchi Rodal? Abacaxi. Sabes se nos din... Ananás, Esto- piña, Sí, todo vale, non? Sí, A Fernanda, sí, vale, todo Pero vale. gustoume que dixeches abacaxi. Hoxe vamos a aprender a falar. É que foi como me dixo, pregunteille varias veces a Fernanda e acaboume dicindo así. Sí. Abacaxi. O piña ou ananás, como queirades. 664-48349, teléfono da Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. E agora sí, Fernanda, cando queiras, a probar. Tem que Por onde começar queiras. por alguma... No, aquí ti queiras. Aquí ti prefiro. A ver. Buah. Poñede tamén a música de tensión, a Fernanda. Imos ir a Vilalba A ver se vai. mentras proba A ver se vai. Fernanda, imos ir a Vilalba. Ben. Jesús, boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Muy bien, aquí pasando frío. A ver, Jesús, ti as sobremesas brasileiras contrólalas ou non? Más o menos, sí. Ah, sí? Ostras, mira, Ves, pois, se controla máis que nós, porque nós non coñecíamos ninguna. Estas coñecíalas?
Los postres no, sobre todo las comidas. Ah, as comidas máis que as sobremesas, ves, claro. É que claro, ali tamén a comida... Material do bo, Xa che digo. Material do bo. Bueno, veña, Jesús, pois por 50 euriños, dime de que é a torta que fai o Ximerchi Rodal. A torta de abracasí de piña. Moi ben! Moi ben, moi ben. Jesús, mandámosche un bico moi grande. Xa sabes que se queres vir ao programa estás convidadísimo, Outro podes. Veña, E 50 talaviño. euros mandamos, Chao, chao, e ¿no? 50 euros, claro. Eurazos, eurazos. 50 euros para Vilalba. Bueno, menos mal que non si nos chegan a chamar de Brasil. Ten medio capón, aí casi. Si nos chegan a chamar de Brasil e temos que mandar os 50 euros non sobre para o Brasil, salnos máis caro, xa que... Fernanda, cando volva Fernanda, Que le vai a la contar. vela, exactamente. Pois imos alá, chegou o momento de verdade, xa sabemos quen é a gañadora, imos alá, Fernanda. Quen gaña o A Voltas co Prato do Brasil? Tem que justificar o No, voto? con que digas un xa está, pero se queres decir algo, podes. As duas estão riquíssimas. Tá boa, sim. Mas a da Messi, ela diferenciou um pouquinho do que é o doce tradicional brasileiro. Então, o Júlio manteve mais a originalidade. Júlio. Xulio Mato, porque mantén a originalidade. Aí está. Muy bien, Señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos o luns con máis recetas, como sempre, onde vai ser. No Voltas co Prato da Televisión da Galicia. Chao. Moça do corpo